Estamos a falar dun cuestionario que servirá a modo de instrumento de autoavaliación, permitindo ao usuario analizar o seu nivel de preparación no que respecta a espazos de aprendizaxe innovadores e as metodoloxías pedagóxicas relacionadas ca utilización das TIC. Acompañando a este cuestionario, deseñamos dous produtos complementarios. Unha enquisa anterior ao curso, que ten como objetivo coñecer mellor as principais motivacións, opinións e expectativas dos participantes, así como determinar cal é a súa capacidade e competencias previas. E unha enquisa posterior ao mesmo para avaliar a calidade das sesións formativas e o progreso do curso. Asimismo, servirá para a recollida de opinións e suxestións de mellora por parte das persoas participantes.